Ola rapazada, que tal? Como estades? Hoxe imos falar sobre os 5 reinos dos seres vivos. Sodes conscientes de que ao noso redor hai millóns, de feito billóns, de especies diferentes de seres vivos. Entón, estas especies compre agrupalas, non? E clasificalas de alguna forma. De aí, entón, que falaremos un poquinho deses 5 reinos, un poquinho de taxonomía e remataremos o vídeo cun chisquiño de virus. Veña, imos a por elo. Ben, empecemos entón con esa clasificación dos seres vivos, os 5 reinos. Para agrupar nos distintos reinos, utilízanse determinados criterios de clasificación. Os 3 primeiros criterios de clasificación son por tipo de célula. Xa sabemos, célula procariota ou célula eucariota. Tamén polo tipo de organización. Poden ser seres unicelulares constituídos por unha única célula ou seres pluricelulares constituídos por máis dunha célula. E o terceiro criterio de clasificación é o tipo de nutrición. Temos seres autótrofos e seres heterótrofos. Os seres autótrofos son aqueles que fabrican o seu propio alimento. Por exemplo, os que fan a fotosíntese, que utilizan a luz do sol, o CO2 da atmósfera e a auga con sales minerais e nutrientes para fabricar o seu propio alimento. Por outra banda, os heterótrofos que facían? Alimentábanse, nutríanse de materia orgánica xa existente. Ben, estes son os 3 criterios principais para organizar os seres vivos. Organizalos, en principio, en 5 reinos. Estes 5 reinos son o reino moneras, que é o reino das bacterias. As moneras son un tipo de seres vivos procariotas, de acordo? Son o único ser vivo de célula procariota. Son seres unicelulares e con respecto ao tipo de nutrición hai algunhas células que son autótrofas e outras células que son heterótrofas. O segundo reino é o reino protista. O reino protista está formada polos protozoos e polas algas. A súa célula é eucariota, quere dicir que xa ten núcleo definido. Dentro dos protistas temos algúns que son unicelulares e outros que son pluricelulares. Do mesmo xeito, hai protistas que son autótrofos, é dicir, fabrican o seu propio alimento, e hai protistas que son heterótrofos. O terceiro reino é o reino dos fungos. Os fungos teñen células eucariotas tamén. Haberá fungos unicelulares e haberá fungos pluricelulares, pero o que sí, todos os fungos son heterótrofos, aliméntanse de materia orgánica existente. O cuarto reino é o reino das plantas. As plantas teñen células eucariotas tamén. Son seres pluricelulares, están constituídos por máis dunha célula, e son autótrofos, de acordo? Producen o seu propio alimento. E por último, o noso reino onde estamos os seres humanos, que é o reino dos animais. Temos células eucariotas, somos seres pluricelulares e heterótrofos. Alimentámonos de materia xa existente. Non podemos fabricar o noso alimento a partir da luz. Que chollo sería eso, Imaginades? Vale, pois ben, seguimos esta clasificación que nos parece en reinos tan estruturada, pois non sempre foi así, veremos. Na antigüidade, estamos falando de máis de 2000 anos e máis de 2500 anos, só se diferenciaba entre plantas e animais. Nada máis, non había máis. Plantas e animais. Era o que había. No século IV antes de Cristo, un tipo chamado Aristóteles dixo, un momento, isto hai que dividir un pouco. E entón decidiu dividir entre animais con sangue e animais sen sangue. Estes animais sen sangue sería o que hoxe conhecemos como invertebrados.
Século IV, atención! Esta clasificación tan primitiva mantívose ata que avanzamos un pouco, pero non pensedes que é moito, porque chegou a Idade Media, San Agustín, século V despois de Cristo, e fai a seguinte clasificación. Dice, os animais divídense en útiles, animais nocivos e animais superfluos, como que non importan. Todo isto desde o enfoque que? Desde o enfoque antrópico, antrocentrista, o enfoque do ser humano. Útiles, as galiñas, porque comemos, os peixes, as vacas. Nocivos, as serpes, as cobras son nocivos, mellor non achegarse os escorpións. E superfluos, por exemplo, formiga. A que lle vale unha formiga? Eso pensaba San Agustín, non eu. Entón, isto foi así, xa vedes, clasificacións moi primitivas, sen pouca ciencia, por non dicir ninguna, ata que chegou Linneo. E Linneo, no século XVIII, estableceu un sistema binomial, binomio significa dúas palabras, para clasificar as especies. Porque unha especie que é? Unha especie é un conxunto de seres vivos que se poden reproducir entre eles e producen descendencia fértil e similar a eles. Entón, cada especie tiña ese binomio, de acordo? Por exemplo, o rato de campo. Claro, o rato de campo, en galego é rato de campo, en castelán ratón de campo, pero vai ti saber como lle chaman en francés, porque eu non o sei, ou en inglés, mouse, pois mouse a rato, aí chegou a diferencia. Entón, había que establecer uns nomes que todo o mundo identificara. Estes nomes normalmente están en latín ou en grego. Por exemplo, este rato de campo, o seu nome científico é Apodemus sylvaticus. Ollo, moi importante, estes nomes científicos das especies sempre se escriben así, en cursiva, é dicir, as letras inclinadas, e a primeira en mayúsculas, todo demais en minúscula, super importante esa nomenclatura. Ben, este nome científico, que decimos ten dúas palabras, consta dunha primeira parte, que sería o nome xenérico. Agora veremos, corresponde ao xénero, nome xenérico. E unha segunda parte que sería o epíteto específico, específico de especie, de acordo? Haberá varios Apodemus no seu xénero, pero silváticos é este en concreto, vale? Esta especie. Despois veremos a diferencia entre xénero e especie. Entón, eso, grazas a Linneo, século XVIII, estableceronse as bases da taxonomía actual. Ben, entón, esta taxonomía en que se basa en clasificar os seres vivos. Para iso, que temos que facer? Analizar as distintas características que teñen e tratar de agrupalos. Agrupar os seres vivos por características comúns. Para iso temos que observar os seres vivos. Ben, entón, como os agrupamos? De acordo? Pois hai que agrupalos nunha xerarquía que xa establecera Linneo e que aínda se usa. Vale. Entón, esta xerarquía empeza polos reinos, eses 5 reinos, que non sempre foron 5, xa sabedes, eses 5 reinos que desde o século XX son 5, temos de que dar as grazas á científica Lynn Margulis. Ben, pois estes 5 reinos son, digamos, os taxóns, porque que é un taxón? Un taxón é un grupo de organismos emparentados. Ben, entón, o reino é o taxón máis amplo. Debaixo, o reino vaise dividir en filos. Imaginade unha árbore xenealóxica, pois algo así. O reino é o maior, divídese en filos. Os filos, a súa vez, divídense en clases. As clases en ordes, as ordes en familias, as familias en xéneros. Pensade o binomio xénero, a primeira parte da especie dese binomio. E os xéneros vanse dividir en especies.
a segunda parte do epíteto, vale? Por exemplo, no noso caso, Homo sapiens, de acordo? Homo sapiens, xa vedes, primeira en mayúscula, todo demais en minúscula e todo ese binomio en cursiva. Ben, entón, especie Homo sapiens, que somos nós? Somos integrantes do xénero, escalón máis arriba, do xénero Homo. E que somos? Seres vivos cunha fronte alta e finos osos craneais. Os nosos osos da cabeza finiños con respecto a outras especies. Ben, entón, a especie Homo sapiens pertence ao xénero Homo, que vemos aquí, xénero Homo. Pois, os individuos que pertencen ao xénero Homo son homínidos con postura erguida e cerebros grandes. Bueno, casi todo. É broma. E, ben, este xénero Homo, a súa vez, pertence a unha familia, outro escalón máis arriba, que é a familia dos homínidos. E que son os homínidos? Os homínidos son primates con rostros relativamente planos e visión tridimensional. De acordo? Somos capaces de ver en 3 dimensións. Captamos as alturas, as profundidades e as longitudes. 3 dimensións somos capaces de observar. Vale, e os homínidos, que é a familia, pertencen a unha orde. A que orde? A orde primates. Que son os primates? Son mamíferos con clavículas e dedos prénsiles. De acordo? Dedo prénsil. Esos son os primates, que a súa vez pertencen á clase mamíferos. E que son os mamíferos? Os mamíferos son cordados con pelaxe ou pelo e glándulas mamarias. Mamíferos porque dan de mamar as súas crías, vale? E os mamíferos pertencen, e este grupo maior aínda, este taxón maior, é o filo cordados. Cordados, animais con columna vertebral, de acordo? E os cordados pertencen ao reino dos animais, organismos capaces de moverse por si mesmos, que seríamos nós. Pois salta aquí taxonomía. Pois esta é a clasificación dos seres vivos. Sabemos que os seres vivos, como dixemos ao principio do tema, teñen a capacidade de reproducirse, nutrirse e relacionarse, é dicir, cumplen esas 3 funcións vitais. Que pasa cos virus? Oxe, que son tan importantes, que estamos na casa por a súa culpa. Pois os virus non cumplen esas 3 funcións dos seres vivos. De feito, como moito, reprodúcense. E de feito, nin sequera se poden reproducir por si mesmos. Necesitan a estructura dunha célula hóspede. Necesitan a outro ser vivo para poder reproducirse. Entón, un virus que é? Pois é unha cápside, unha envoltura, que cubre unha molécula de ADN ou ARN, é dicir, un material xenético, que o virus vai intentar meterlle a célula hóspede para que a célula hóspede traballe por el e reproduza o virus infinitas veces, moitas veces, ata por producirlle un prexuizo a esa célula. Entón, os virus son específicos, é dicir, non todos os virus afectan a todas as células nin a todos os seres vivos. Hai virus específicos de fungos, hai virus específicos de plantas, hai virus específicos de animais. E dentro de cada ser vivo, ademais, hai virus específicos de cada órgano, é dicir, hai virus que se poden afectar ao sistema respiratorio e outros que se poden afectar ao sistema digestivo. Entón, cada virus ten unha clave, unha chave, digamos. Esa chave vai abrir unha célula, entendedes? Entón, non todos os virus teñen as chaves de todas as células. É como se pediran permiso, roubaran a chave da célula, pum, e entran na célula a colocar o seu material xenético. Bueno, falaremos máis polo miúdo de virus, de feito, falaremos sobre vacunas. Bueno, espero que vos gustara o vídeo, vémonos pronto, bicos, chao, chao, chao.